Hoxe celebramos nada máis e nada menos que 100 anos da Cámara Oficial Mineira de Galicia. Nada máis e nada menos que un século de historia, compromiso e progreso. Gracias a todos os presidentes, pero tamén ás súas xuntas directivas, aos seus directores e directoras e aos seus equipos técnicos e traballadores que fixeron posible que esta institución chegase hoxe aquí. Persoas, familias, empresas que construíron e seguides construindo o país. Facédelo cada día con talento, con industria, con emprego de calidade e coa capacidade que tedes para transformar os recursos en oportunidades. Portanto, a mí me gustaría moitísimo convertir Galicia nun dos epicentros da produción mineira moderna. E eu estou seguro que se a minería lle vai ben en Galicia, a economía de Galicia e, polo tanto, a Galicia tamén lle vai ir ben. Agora que estamos con Galicia Calidade, aí me gustaría que, cando se fale de minerais galegos, tamén se diga que eso é Galicia Calidade. Moitísimas gracias.